Vilanova xa ten todo listo para celebrar a súa gran festa do Entroido, o Momo. Como é habitual, as sorpresas reservaránse para o último día, así que os que queiran descubrir a quen se dedicará o Momo este ano deberán acudir o vindeiro domingo a partir das 5 da tarde a gozar da festa de Vilanova. Nesta presentación da gran festa de Vilanova de Arousa, non? O próximo domingo xa vamos a empezar a mediodía cunha sesión vermú amenizada polo grupo Ache, e despois ás 5 da tarde este ano temos máis participación que outros anos. A previsión do Concello é que participen preto de 30 comparsas no desfile, o que suporía máis de 1.500 persoas. Esas son as previsións do Concello e da Policía Local. Certo é que os organizadores, co humor que lles caracteriza, creen que estas cifras serán superadas de forma moi elevada. Anunciábase outro día o plan de seguridade, no que decías que vai haber 1.500 persoas desfilando. Mentira. Estamos ahora mesmo rondando uns datos reais de 150.000 persoas desfilando. Público estimabas en 20.000 persoas. Mentira tamén. Son 2 millóns de persoas as que se teñen previsto a chegar a Vilanova. O Momo este ano estará apadriñado polos cómicos David Zamora e Isi. Ambos humoristas invitan a veciñanza a chegarse a esta festa. E vamos descubrir en Vilanova que realmente é o mellor. É o mellor, o sea que convidalos a todos a pasarlo ben, aparte é o remate, ese día non hai que facer, deixar a faena... E domingo, ainda por riba, despois da misa, xa é despois da misa, No, eu animo a todo o mundo que veña, porque eu estive o ano pasado e marchei alucinado, non solamente pola festa, que é unha festaza espectacular, pero pola xente, pola calidad de xente, o ben que participa todo o mundo, e o ben que vai a pasar, que é un carnaval, o que decía, único. Unha vez rematado o desfile, ao redor das 8:30 da tarde, prenderase o Momo e terá lugar unha tirada de fogos artificiais. A festa rematarase coa música a cargo da discoteca móvil CDC.